A polémica suscitada polo proxecto de reforma da fachada marítimo de Aguiño reside principalmente nos cambios previstos na Rúa Castelao, que pasará a ser de sentido único. O portavoz do PBBI acusa ao equipo de goberno de falla de transparencia por non ter informado previamente aos veciños na busca de consenso. Ni tan siquiera se han dignado a hablar con los propios vecinos cuyas viviendas forman parte de la Rúa Castelao en Aguiño. Más allá que para confirmarles lo que tiene decidido hacer, que es implantar la dirección única en Rúa Castelao en Aguiño, recogiendo en total, como he dicho, entonces 1.064 firmas. El Partido Avance Independiente también pone en manifiesto que ante esta imposición no solo muestran su rechazo los vecinos de esta calle, sino también el resto de los vecinos de Aguiño en general. Con respecto ás firmas presentadas, os populares cuestionan o modo de conseguilas, chegando mesmo a acusar o voceiro da formación independente de facelo mediante presións e métodos pouco democráticos. Eu penso que vostede debería facer tamén unha reflexión en canto á maneira de conseguir esas firmas e de facer todo o que fixo, porque, mire, a nós tamén nos chegaron información da xente de Aguiño, que falamos coa xente de Aguiño, e tamén nos dixeron que recibiron presións por partes súas. Bueno, súas non directamente, pero bueno, alguén mandaría a vostede. Algúnha persoa incluso se lle quitou unha foto sin o seu consentimento. Vostede tiña o libro de firmas no seu propio negocio. Parecelle moi democrático eso. Dende o grupo de goberno defenden a necesidade de limitar a un único sentido a circulación nesta vía en aras da accesibilidade para construir beirarrúas amplas que permitan o tránsito de persoas con mobilidade reducida. Que din os técnicos e a enxeñera, non hai sitio para todo, hai que sacar algo. Saquemos o aparcamiento, saquemos unha dirección ou saquemos a accesibilidade. Nos apostamos por poder chegar á súa casa en coche con unha sola dirección, seguir aparcando e unhas beirarrúas.